Señor Sánchez, Galiza é unha nación rica en recursos e con inmensas potencialidades e non tanto empobrecida como consecuencia das políticas de discriminación e de expolio dos nosos recursos e dos nosos impostos que vimos padecendo dende hai moito tempo. O actual sistema de financiamento é profundamente injusto co noso país e nin sequera prevé cuestións singulares como a dispersión poboacional que encarece todos os servizos. Só un dato, temos 6% do territorio do Estado español e 28% do gasto total estatal en transporte escolar. Pero máis, datos de 2021 indican que nese ano a diferenza entre o que pagamos en impostos os galegos e galegas e o que recibimos do Estado situouse en 5.080 millóns de euros. 5.080 millóns que perdemos nun país que está á cola do Estado en indicadores socioeconómicos e de calidade de vida. Por tanto, se alguén precisa dun sistema de financiamento singular, esa é Galiza. Defendemos que a Administración galega poida recadar todos os impostos e negociar bilateralmente co Estado que parte entregar para aqueles servizos que se podan considerar comuns. Non é nin imposible nin ilegal porque, de facto, é este sistema o que está en funcionamento en Euskal Herria. Asumiron vostedes tamén condonar ou compensar a débeda na mesma proporción que outras comunidades autónomas. Esperamos que o fagan canto antes. E como vostedes sabe, Galiza ten xunto con Euskadi e Cataluña a condición constitucional nacionalidade histórica. No entanto, décadas de goberno do Partido Popular implicaron que teñamos moi pouco desenvolvido o noso autogoberno. O BNG defende a soberanía da Galiza, porén, frente á renuncia de forzas estatais do PP e tamén do PSOE a exercer o seu autoproclamado autonomismo, temos que ser nós os que reclamemos que como mínimo se cumpra o previsto no Estatuto, porque son máis de 35 as competencias relevantes que están aínda sen transferir. Vostedes asumiron no acordo de investidura asinado co BNG a disposición a transferilas todas. Poden decir, como dixo, que teñen enfrente un PP sen interés en recibilas, e iso é verdade. Mais, se poden porse de acordo noutras cuestións, como acabamos de comprobar, tamén o poden facer nesta. Na súa man está tomar a iniciativa necesaria. Muchísimas gracias, señor Musto.